Ben queridos irmás da horta, benvidos a un novo vídeo. Temos dúas noticias para contaros, unha boa e unha mala. A boa é que xa sabemos por que este ano temos unha invasión de toupas, toupillos, ratas de campo ou rato do campo, como lle chamen na túa zona. Como podedes ver, a horta ao lado está chea de dispositivos que tornan os ratos de campos e as toupas. E a mala nova é que volvemos a ter problemas coas toupas. Toupillos ou como lle chamen. Volven a ter galerías en todas nosas tomateiras, pementos, en todos os lados. E nosos cultivos estánse vendo debilitados e propensos a coller enfermidades. Así que hoxe declaramos ya guerra ás toupas, toupillos ou ratos do campo. No próximo vídeo amosaremos a nosa estrategia de guerra. Así que síguenos. Pero antes de rematar, os recordo como sempre que lle dades a like, que se os gusta o compartades e ademais que os suscribades a miña canle de YouTube Agromíguez. Así que moitas gracias amigos e ata un novo vídeo.